concreto, señor Rueda. Mire, señor Rueda, usted pode falar ben da Constitución, do Estatuto de Galicia, pero a maltrata a diario. Agora mesmo acabo de facer. Porque, desde logo, durante unha hora, o que nos dicimos é que a Xunta de Galicia, máximo poder público, fuxiu da súa responsabilidade de velar polo artigo 4.2 do Estatuto de Galicia dos dereitos e liberdades deses galegos e galegas que durante unha hora foron secuestrados e amordazados. E simplemente polo desexo, simplemente polo desexo de ir nun autobús para participar nunha manifestación pacífica. E voulle recordar unha cousa, xa que vostede é tan legalista. En xaneiro de 2013, a Oficina do Alto Comisionado da ONU para os Dereitos Humanos emitiu un informe sobre boas prácticas para garantir a promoción e protección de dereitos humanos no contexto de protestas pacíficas. E aí concluía que era unha maneira importante de exercer o dereito á liberdade de reunión pacífica, asociación, expresión ou participación nos asuntos públicos. Esa resolución foi aprobada por unanimidade e sen emendas tamén polo Estado español e, polo tanto, tamén por vostedes. E, polo tanto, o dereito á reunión e o dereito á manifestación é sagrado e non se pode vulnerar de forma arbitraria como o que se fixo cando se deteu ese autobús e, a través de inculcar e fomentar o medo, se procedeu a violentar todos os seus dereitos e liberdades definidos na Constitución e no punto 4.2, no artigo 4.2 do Estatuto de Galicia. E aí é a vosa responsabilidade, a súa responsabilidade do Goberno galego, velar por os dereitos dos cidadáns e das cidadáns de Galicia. Non me diga vostede que non ten responsabilidades niso. Non mo podo creer. Polo tanto, responda vostede se vai exixir responsabilidades ao Ministerio de Interior. Nada máis e moitas grazas.